Ola a todos. Na música, como en case todo na vida, apostar pola diferencia ás veces non é de todo rendible e é sempre arriscado. Sin embargo, o grupo protagonista do Alalá desta noite apostou sempre por facer música diferente e de moita calidade. Esa foi a súa fórmula perfecta, a que lle funcionou. É a fórmula de Fía na Roca, un dos mellores grupos do folk galego que ten seguidores en todo o mundo e que combina dun xeito maxistral a música tradicional galega con sons de composición propia, con influencias de todo tipo de música e que fan que os son de Fía na Roca sexa algo diferente. Nos seus 16 anos pasaron por moitas etapas e agora está composto por 6 músicos como a copa dun pino e pola voz maravillosa de Sonia Lebedinsky. De feito, este ano presentaron un disco que se chama 15 Maios, que é algo así como unha fotografía sonora do que foi e do que é Fía na Roca. Así que esta noite imos dar a outra voltiña á roca a ver se conseguimos fiar un programa a base de reflexións, de pensamentos, de soños cumpridos e dos que están por cumprir e sobre todo de moita música. Recoméndovos que queredes, de verdade, porque é un grupo boísimo. Fía na Roca é produto galego de calidade, dígovolo eu. Os meus restos son a casa, sombra dos días que andei, orientada no inverno, dende o mar ao que falei. Ningunha rosa no xardín recoñece o meu silencio, e a chuvia nos cristais, sora chuvia de septiembre. Velaquí os temos. Isto é Fía na Roca sen ningún tipo de aditivos, sen adornos e sen os retoques dos estudios de grabación. Así, este concerto, grabado no Teatro Principal de Santiago, convértese no último traballo publicado polo grupo. Todo un agasallo pensado para celebrar e resumir os 15 anos que levan tocando. Por iso nel hai temas dos seus discos anteriores e toda a experiencia que acumularon desde que se presentaron no ano 93. Por suposto, nese tempo o grupo foi mudando e algúns dos músicos tamén, pero iso sí, manteñen a súa idea primeira, a de facer a música que lles dá gana e desfrutar intensamente facendo. Fía o que somos é realmente un grupo de amigos, xa estamos un pouco por encima do tema musical, non? O pasamos moi ben xuntos, temos moita compenetración, moitas ganas de farra, máis que de ensayar. Fía na Roca ganamos poucos cartos, moitos menos dos que a xente se pode imaginar, pero Fía temos moito amor pola música, temos ese verme aínda dentro que permanece ao longo dos anos, ese verme de tocar, ese verme de estar en grupo, de tocar en grupo. A velocidade que vivimos hoxe todo cambia moi rápido. Nos 90, cando Fía na Roca empezaba, non había moitos grupos que fixeran folk galego. Hoxe hai moitos máis e case todo está permitido á hora de facer música. Pero Fía non se deixou levar nunca polos vaivéns das modas nin do mercado. Eles seguiron ca súa fórmula original. Música tradicional cunhas pingas de rock, un pouco de jazz, un chisco de música étnica e media dose do que lles pida o corpo. É a súa fórmula máxica. Que ten de diferente Fía, Roberto? Para min, que Fía creo que se lle nota que o que fai o fai por gusto. E ti, Fía? Como na pregunta, ves? Tes memoria de peixe. Está moi ben, para certas cousas. Si, créote. Claro que sí. Hai grupos de máis? No, eso non. Non. Hai mercado de menos, hai que acadar máis mercado. Pouco escenario aínda, non? Sería moi triste que un país como Galicia, tan pequeniño, se lamentara de que ten unha creatividade en calquera arte moi grande, non? E con potencia. Eso sucede no folk bastante, sí. Por un lado, faltanos, levar a música internacionalmente a outros sitios fora de Galicia, pero por outro lado, eso implica entrar en fórmulas comerciais. Entón é un pouco... Para ter éxito... Que é o comercial realmente, non? Primeira pregunta, que é o comercial? Claro, é que hai que facer comercial o que nós facemos. O sea, comercial non quere decir que a música sexa comercial, sino que vendas eso. O proceso de facer a música que un quere, cale? Pois pode ser que ao mellor non eres tan comercial e non tes tantas actuacións, ou que sei, ou non vendes tantos discos. Un pouco a filosofía do grupo e eu participo deso, é que hai que facer o que ti crees que hai que facer, non? Sobre todo tratándose de música galega, eu creo que debese tratar con cariño
non utilizala para facer algo comercial, senón utilizala como que é non sei, eu vexo como un patrimonio que temos aí, que de feito hai pouca xente que a trate ben, bueno, eu creo que está por encima o tratamento da música galega que o que ti poidas vender ou os concertos que poidas dar. Este mozo que nos falaba con tanta paixón da música galega é Roberto, un dos últimos en chegar ao grupo. Dentro do combinado de Fía, ele é o que pombo a parte do son tradicional. Por algo sempre andivo metido en cuartetos de gaitas, charangas e atan bandas desde que era un neno. A música sempre lle ferveu nos dedos. Tamén cando ten que pausar o instrumento para facer cálculos, trazar liñas e debuxar alzados, pásalle cada día porque Roberto é delineante. Traballan sen música. A verdade é que nos outros traballos que estuven sempre había música. Pasa que aquí parece ser que desconcentran un pouco. Bueno, pois fago planos, basicamente. E tamén fago, bueno, medicións topográficas, algo de 3D. Vou facer un escaneo topográfico da fachada, porque, bueno, vais a facer un proxecto de restauración, porque hai unhas subvencións do Ministerio de Cultura, vais a aproveitar e van a restaurar a iglesia. Bueno, a iglesia é o contorno, claro. Pois isto saca varias fotos e despois con tico software faz un fotomontaxe e encima saca puntos de topografía pois cada X centímetros en horizontal e cada X centímetros en vertical, dependendo do que ti lle mandes. Despois descárgalos no ordenador e xa te aparece todo en relieve. Que co vento que fai, sácame as fotos todas mal. Bueno. Mentre Roberto pelexa co vento, ímonos con Xavier á súa aldea, que é un remanso de paz. El tamén é dos últimos en chegar a Fía, pero desde que chegou, a súa casa converteuse en lugar de ensaio, de intensa creación e de moita farra. Ata teñen un disco grabado aquí mesmo, porque ademais de músico, Xavier é un experimentado técnico de son e compositor. Un espírito creativo que lle permite compoñer para teatro, para publicidade ou facer puro folk galego, aínda que el sexa de Zaragoza. Eu fago un pouco de todo, non? O mesmo fago bandas sonoras de teatro que agora estou facendo un traballo de publicidade. Un tempo que tocaba música brasileira, logo toquei rock. Quizás por non ser de ningún lugar, porque me pasa eso, non? A miña nai non é galega, o meu pai é galego, eu sempre tiven así como un certo desarraigo cultural, non? Propio. E entón agarro-me un pouco a todas as músicas que me chegan porque non sinto tampouco que ningunha sexa miña propiamente. Eu, por exemplo, que veño máis do rock, pois ao principio tiñame que parar un pouco porque tes un concepto musical diferente, eu nunca tocara folk, e entón de pronto ti un vai aportando, pero os outros fan o filtro. Este é o espacio que eu quixen montar para manterme vivo na música, para ensayar. Basicamente, logo, claro, van facendo falta equipos e ao final, pois hai un estudio de grabación. Desde a mesa Sí, desde dos mandos hasta o escenario, sí, directamente. Desde o rock, a través dos mandos, o folk. Cando percibe un concerto que vai ben a cousa? Roberto, ti cando notas? Pois... non sei, home, cando o público responde a ti se che pon a pé de galiña, supoño. Ti cando notas, Xavier? Tisme cando... Eu noto máis cando vai do escenario para fora. Cando eu percibo que o escenario está en sintonía, sei que eso é o que ten que chegar.
Dos 7 fía na roca, 4 deles son mestres de música. Roberto Santamarina é profe de violín no Conservatorio Superior de Santiago. É un auténtico especialista en música antiga. Coñece a todos os antepasados do seu violín. Bueno, este quizá o instrumento máis curioso que teño é unha fídula das que hai do Pórtico da Gloria, das que se fixeron a primeira reconstrucción fai 15 anos ou así. É un instrumento moi experimental, porque, claro, evidentemente, un instrumento de pedra non se sabía moi ben como era, ni como podía sonar. Este instrumento o odio e o amo a vez, porque para afinalo pasas máis tempo afinando que tocando. Tamén sona como moi popular, é un instrumento que é curiosísimo, gustame moito realmente tocar este instrumento. Este chamase vihuela de arco, é un instrumento para tocar música renacentista. Como un xoguetiño, chamo este a caixa de zapatos, porque parece como se tuviera unha forma de zapato, é curioso. Este é un violín barroco, está basado en un modelo do 17. Como vedes, tamén hai un arco cada vez para cada época, cada vez un poquinho máis largo. Ten un instrumento que suena moi dulce, moi dulce, moi dulce. O violín normal de toda a vida. Pero aquí en Galicia o repertorio que hai de música antiga, música propia galega, é moitísimo máis grande do que a xente cree. Cantigas de Martín Codas, Codes Calistinos e demais, é un patrimonio cultural maravilloso. A música antigua e a música tradicional son parecidísimas, o sea, realmente é o mismo, porque a música tradicional é música que ven do pasado. A fin de contas, tamén o que fai Fiana Roca é poñer en actualidade o que é unha música, digamos, que ven da tradición. Non sabe de pequeno que quere ser músico ou non, ou porque un día túa nai te obliga e resulta que despois lle colles o gusto. A mí non me obligaron, pero digamos que me puseron un instrumento normal. Un día un dos meus irmáns decidiu comprar un violín e non lle gustou nada. Entón, ahora dei eu, ale, toma, pa ti. Que eu non quería tocar o violín, pero non mea que se vai estropear e non sei que, e tes o violín. Bueno. Allí ao mellor non pregunto porque non se acorda. Non me lembro da miña vida. Non se acorda exactamente. É imposible, pregúntalle, cantos anos hai que era? 8, non sei, 12. O problema foi que eu tiña un diario e queimouse. E sempre iba ali a consultar cando me preguntaban algo. A cousa é se ti mandas o teu fillo a clases bueno, o metes aí e sácalo dai, digamos, e despois na vida cotidiana, pois non ten música en ningún lado, ou xa non só escoitar, sino de vivir, de tocar e de facer a música cando che gusta e cando tocas con xente, cando a vives e tal. E iso noto moito, pois, por exemplo, nos meus alumnos, non? Os alumnos de Xiao están encantados de que aplique estas teorías e que en vez de poñelos a tocar a flauta, como sería o máis habitual, les propoña crear con eles todo un grupo. Cantos de vos quixestes ter un profe de música así? Fai o que queiras, estes improvisando aí, pero deberías facer frases máis definidas, que este a frase máis definida para darnos unha entrada a nós. Unha nota máis larga, unha frase que fagas. Toca un son. Con son largo. Rapaz xa tirando grande, que se lle deu pola música e tal. É un tipo. Pero va, tamén temos o que. Que cando lle rompen as uñas ponse de mala leche.
Vendo aos seus alumnos xa un medra unha cuarta. É como algo máxico. Cando chegan apenas saben nada de música e cando marchan saben tocar varios instrumentos. Xiao é desde logo un home comprometido co que fai e co seu xeito de entender o mundo, xa sexa tocando, dando clase ou nas cousas máis cotiás. Cavici, por exemplo, pon en práctica as súas ideas ecoloxistas. Cando fai a compra, elixe tendas de comercio xusto. E cando bota man das cuestións burocráticas de fía que lle tocan moi a miúdo, Xiao defende a autoxestión. O tema é loitar contra os abusos do mercado. Sí, fago así compra ecolóxica e de comercio xusto, porque, bueno, me parece necesario, digamos, non? O sea, un pouco combinar a autoproducción co comercio xusto, pois, boa cousa, non? O sea, non comprar a multinacionais, non nada. Intentar evitar dentro do posible esa historia. Compoñedes todos? Sí, bueno, en xeral sempre hai unha dirección, porque senón, digamos que está, non que levas normalmente pois Xosé, non? Quen leva a dirección musical. Despois as ideas, sí, o sea, son de todo está aberto, desde logo, claro. Gustará, non gustará, bueno, gusta, vale, pasa o primeiro tal, despois pasa o seguinte. Hai certa tensión cando levas algo teu ao grupo. Bueno, sempre teso. Bueno, tensión, entre comillas. Eu creo que é interesante que haxa esa tensión, senón estamos fastidiados, non? Somos exigentes, porque hai como unha especie de tribunal. Ah, sí, contádeme, como é eso? Como facedes? Como facedes? 5 nunha mesa, un leva a idea, apuntan e tal. A ver, non, en serio. Non, pero a veces ti chegas con unha voz, mira, isto que fixen pa aquí, non sei que. Unha merda, eso. Non cho din así, non cho din así. Sí, bueno, Carlos o día así. Sí? Carlos o día así. Carlos é un dos músicos que máis tempo leva en Fía e, segundo el mesmo, confese o máis marciano do grupo. Como lle pasa aos seus compañeros, a Carlos non lle gusta repetirse, prefire experimentar e poñerlle a cada momento o ritmo que lle pide. Este é a súa máxima, tanto nas súas clases de percusión como nos temas de Fía na Roca. Eu xa fai moitos anos intentei meter o que podía o vibráfono, percusión de man sempre me gustou, entonces sempre tocaba, fai moitos anos en principio, moito coas mans, sempre mesturando un pouco, non? O que non me gusta para nada é os tópicos, non? Dentro dos ritmos, dentro das instrumentacións, non? Porque ter unha instrumentación un pouco tópica te leva a facer o que fan outros, non? Entón, non por ser diferente, sino por ser algo interesante. O primeiro ritmo que se me ocurre ao montar unha peza nova é o primeiro que tiro. Intento enrevesar un pouco a cousa, non? No sentido de buscar que acentos, que outros xiros, con quen podo ir. Facemos as dúas partes, como 8 compases aí e pasamos a outra. Cando mestura jazz con música tradicional ou con rock, que non debe perder de vista para que eso siga sendo folk galego? O que non funciona é coller unha peza galega
revirala e retorcela para que che entre nun estándar determinado. No, que hai que coñecer a música tradicional desde abaixo e achegarlle cousas que a fagan brilar e que a poñan máis bonita, non? É o meu taller de música dos meus alumnos de aquí de Boiro. Fai 2 cursos, estamos agora a punto de rematar, que empezamos con este proxecto e con esta experiencia, pois que resultou ser moi enriquecedora para min como mestra, que eu me adico principalmente a miña actividade de música cos nenos. Eu penso que aquí non solamente eles veñen a aprender de min, sino que eu aprendo moitísimo deles, e non só é unha aula onde vimos a aprender cosas de música, sino que realmente nos convertimos todos pois nunha piña de amigos, onde nos contamos as nosas cousas, os nosos problemas. 1, 2, 3, nunha caixa de roseira, que de mármol un altar, un peixe de velas, cartas do meu tenro amar. É maravillosa, enséñanos moi ben, tenos todos contentos aquí, pois non podemos faltar nunca. É unha profesora moi agradable, moi atenta, explica as cousas moi ben. Estou moi contenta con ela. Para min é que nunca pensei que iba eu a aprender algo de música. Nunca un está satisfeito, sempre queremos máis. E pasámoslo ben, temos as nosas juergas e disfrutamos de máis vida. No meu leito de roseira, na luna de toda. Sí, quédame tempo para a FIA e para moitos outros proxectos dos que formo parte. Xa levo 9 anos con eles, houve moi boa química entre nós, non só musicalmente, sino en persoal. Convertimos en grandes amigos e eu penso que iso é a base de calquera dos grupos para que se manteña. Sempre digo que o máis importante e o máis duro dun grupo non é compoñer, porque pois malo será que entre todos un grupo tan plural sempre hai creatividade. O difícil é manter ese lume vivo e esas gañas e ilusión de seguir para adiante. A min, a verdade, sempre digo que a entrada en Fiana Roca foi, ao principio, unha responsabilidade enorme, porque eu xa escoitaba Fiana Roca antes de formar parte con eles, e tiña esa referencia de Fiana Roca como un grupo de grandes músicos, de xente moi profesional, que facía unha música completamente diferente. De feito, iso era o que a min máis me chamaba a atención, de que Fiana Roca sonaba distinto a todo o que se facía naquela época. Eu síntome moi ben, porque como son a única rapaza en medio de tanto home, cuídame moi ben e estou moi a gusto. Como é a voz de Sonia, Xosé? Bueno, eu creo que a voz de Sonia é xusta a peza que faltaba de encaixar en Fiana Roca. Era moi pequeniña daquela que tiña 15 anos. Era pequena incluso de tamaño comparado co de agora.
pero encaixou moi ben, nos levamos moi ben, houve unha empatía aí moi forte e iso, desde logo, que definiu o rumo futuro do grupo. O futuro? Van alá 16 anos, 5 discos... O futuro é... Un disquiño. Sí, é facer o que estamos facendo. Outro Tocar, disquiño e facer viaxar a nosa moito. música, Esa é a intentar nosa. sair fora todo o que poidamos e non poñernos nerviosos, sobre todo. Tranquilos. Tranquilos. Cales son as vosas ambicións? Estaría ben fartarse algunha vez de decir, home, temos 15 concertos seguidos. Sí, vamos a claro. fartarnos, ¿no? A chegar e xa... Sí, é unha experiencia. Eu son moito máis ambiciosa, Iba a porque... ser, bueno, entón eu soy bastante máis nova e probablemente teño tamén outras ambicións diferentes. Ter máis luces, máis sonido. Eu aspiro a vivir íntegramente da música galega e a poder ser de Fía na Roca. Eu penso que esa é a ambición máis grande que calquera músico pode ter. O que non canta nin baila, que ven a foliada. Aprender 4 mentiras para contar na semana. Aprender 4 mentiras para contar na semana. Ay la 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 la. Ay la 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 la. O lugariño de Couto de Loxa parece vila. Ten un carabel na entrada e unha rosa na salida. Ten un carabel na entrada e unha rosa na salida. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ten un carabel na entrada e unha rosa na salida. Ten un carabel na entrada e unha rosa na salida. Graciñas. Outra cuestión que bueno, que hai xente que digo, pues prefiro non cantar en galego porque así sei que vou vender máis discos. Pois mira, eso pasa aquí en Galicia, lamentablemente. O sea, eu teño escoitado comentarios como por que cantas en galego. Para min cantar en galego é un orgullo enorme e cando saímos fora e cantamos en galego, todo o mundo, ao final, si transmites e expresas, entenden. Eu creo que podíamos rematar isto, que nos bota aquí unha peciña, non? ¡Hala! Ahora que conseguimos que calara, que cante. Non ten nada preparado, Ahora seguramente. que digo que cando non falo canto... Eso. Bueno, pois vou a cantar unha que sempre canto en todas as probas de sonido e xa se ríen todos de min, porque como sempre canto o mesmo. No, muller. Aí este das probas de sonido. Sí, é que é unha peza moi fermosa que a mí me encanta porque foi a miña primeira peza, a primeira que me enseñou o meu pai con esas ideas postas de que me metera neste mundo da música galega. Alumea, me alumea, estreliña da fortuna. Alumea, alumea, mentras que non saia a lúa. Alumea, me alumea, estreliña da fortuna. Alumea, alumea, mentras que non saia a lúa. E o cantar do arrieiro e
é un cantar moi baixiño cando canta en Ribadavia resoa no carballiño. Non te cases cun ferreiro que ten moito que lavare. Cásate cun mariñeiro que ven lavado do mare. Cásate cun mariñeiro que ven lavado do mare. As cousas que vos plantexabades hai 16 anos, cando empezastes con FIA, ti estabas aí 16 anos, empezaches con FIA, seguidelas mantendo? Sí, ou algunhas foron cambiando, evolucionando? O que é a filosofía básica non cambiou, que é intentar facer folk basándonos na tradición galega, que iso fora o tronco fundamental, pero abrindo todo eso a todo o resto da música e das culturas que nos coñecemos, que nos gustan, intentando facer música folk galego contemporáneo, que decíamos nos fai uns anos, e que poñer en valor certas cousas que nos pensamos que Galicia ten, concretamente no eido da música. En eso FIA non cambiou. Sí que nos gusta non repetirnos, gustanos ir avanzando, ir tomando novos camiños dentro do noso estilo, pero o fundamental non, eu creo que non mudou. Xosé está en FIA desde sempre. Foi un dos seus fundadores. É pianista de formación clásica, pero leva 28 anos tocando música folk. É a súa paixón, case un vicio que pode permitirse, porque como os compañeiros ten outro traballo. Xosé é técnico dunha consellería. Xa vedes, os de FIA son músicos todo o día, pero tocan cando rematan as súas xornadas laborais. Claro que isto ten o seu lado bo. Permítelle seguir facendo a música que lles gusta e autoproducindo os seus discos en enormes presións. Aí nace boa parte da liberdade que abrolla da súa música. Un grupo que dura 15 anos, evidentemente, non pode ser igual a cando comenzou. Sería preocupante se acontecera eso. En 15 anos, pois, afortunadamente, dá tempo a traballar moito, dá tempo a progresar moito. Quizá en algunhas cousas, pois, te vas queimando un pouco, en outras vas perdendo un pouquiño de folk, pero, bueno, hai unha ilusión aí e unhas ganas de facer cousas que permanecen. O teu ánimo, hai altos e hai baixos, pero, bueno, o importante é que cando ti te baixas dun escenario de tocar con FIA, a mí me sigue pasando todas as veces, baixo feliz e contento. E mentres eso siga acontecendo, eu seguirei feliz en FIA. Música galega. Eso. Moitos anos. Eu caseime no araño co fillo dun arañón. El moi bonito non é, rico si honrado non é. Ai lelelo, ai lele, ai lelelo, ai lalala. Prometeume canto tiña boa vida sen traballo, pero o prezo que paguei ao final saíme caro. Ai lelelo, ai lele, ai lelelo, ai lalala. Ai lelelo, ai lele, ai lelelo, ai lalala. O día do casamento el non reparou en gastos, convidou a medio pobo e ata alugamos un pazo. Ai lelelo, ai lele, ai lelelo, ai lalala. Quen é o máis concentrado do grupo? Quizás Xosé. Xosé. E o menos? Carlos. Ti eres máis disperso, sí, a lo que se ve. Din por aí, no próximo ensayo temos que axustar certos... Vexo algunhas tensións, notas algunhas tensións. E non só armónicas, non só armónicas. E o que chega sempre tarde? Non quero mirar a ninguén. Quen é o máis olvidadizo? Non me acordo.
sempre! Que permanece ao longo dos anos, ese verme de tocar, ese verme de estar en grupo, de tocar en grupo. As chaves gardan a casa soterradas na memoria de dos que boten na porta como ruínas que me rozan da casa un día nada nin poemas nin estrofas nin ese bico tan longo. A velocidade que vivimos hoxe todo cambia moi rápido. Nos 90, cando Fía na Roca empezaba, non había moitos grupos que fixeran folk galego. Hoxe hai moitos máis e case todo está permitido á hora de facer música. Pero Fía non se deixou levar nunca polos vaivéns das modas nin do mercado. Eles seguiron ca súa fórmula original. Música tradicional cunhas pingas de rock, un pouco de jazz, un chisco de música étnica e media dose do que lles pida o corpo. É a súa fórmula máxica. Que ten de diferente Fía, Roberto? Para min, que Fía creo que se lle nota que o que fai por gusto. E ti, Fía? Como na pregunta, ves? Tes memoria de peixe. Está moi ben, para certas cousas. Si, créete. Claro que sí. Hai grupos de máis? No, eso nunca. Non. No, hai mercado de menos, hai que acadar máis mercado. Pouco escenario aínda, non? Sería moi triste que un país como Galicia, tan pequeniño, se lamentara de que ten unha creatividade en calquera arte moi grande, non? E con potencia. Eso sucede no folk bastante, sí. Por un lado, faltanos, pois eso, levar a música internacionalmente a outros sitios fora de Galicia, pero por outro lado, eso implica entrar en fórmulas comerciais. Entón é un pouco... Para ter éxito... Que é o comercial realmente, non? Primeira pregunta, que é o comercial? Claro, é que hai que facer comercial o que nos facemos. O sea, comercial non quere decir que a música sexa comercial, sino que vendas eso. O proceso de facer a música que un quere, cal é? Pois pode ser que ao mellor non eres tan comercial e non tes tantas actuacións, eu que sei, ou non vendes tantos discos. Un pouco a filosofía do grupo e eu participo deso, é que hai que facer o que ti crees que hai que facer, non? Sobre todo tratándose de música galega, eu creo que debese tratar con cariño, non utilizala para facer algo comercial, senón utilizala como que é non sei, eu vexo como un patrimonio que temos aí, que de feito hai pouca xente que a trate ben, bueno, eu creo que está por encima o tratamento da música galega que o que ti poidas vender ou os concertos que poidas dar. Dígolo eu. Os meus restos son a casa, sombra dos días que andei, orientada no inverno, dende o mar ao que falei. Ninguna rosa no xardín recoñece o meu silencio, e a chuvia nos cristais, só era chuvia de... Velaquí os temos. Isto é Fía na Roca sen ningún tipo de aditivos, sen adornos e sen os retoques dos estudios de grabación. Así, este concerto, grabado no Teatro Principal de Santiago, convértese no último traballo publicado polo grupo. Todo un agasallo pensado para celebrar e resumir os 15 anos que levan tocando. Por iso nel hai temas dos seus discos anteriores e toda a experiencia que acumularon desde que se presentaron no ano 93. Por suposto, nese tempo o grupo foi mudando e algúns dos músicos tamén. Pero iso sí, manteñen a súa idea primeira, a de facer a música que lles dá gana e desfrutar intensamente facendo. Fía o que somos é realmente un grupo de amigos. Xa estamos un pouco por encima do tema musical, non? O pasamos moi ben xuntos, temos moita compenetración, moitas ganas de farra, máis que de ensayar. Fía na Roca ganamos poucos cartos, moitos menos dos que a xente se pode imaginar, pero Fía temos moito amor pola música, temos ese verme aínda dentro. Este mozo que nos falaba con tanta paixón da música galega é Roberto, un dos últimos en chegar ao grupo. Dentro do combinado de Fía, ele é o que pombo a parte do son tradicional. Por algo sempre andivo metido en cuartetos de gaitas, charangas e atan bandas desde que era un neno. A música sempre lle ferveu nos dedos, tamén cando ten que pausar o instrumento para facer cálculos, trazar liñas e debuxar alzados. Pásalle cada día porque Roberto é delineante. Traballan sen música. A verdade é que nos outros traballos que estuven sempre había música.
Pasa que aquí parece ser que desconcentran un pouco. Bueno, pois fago planos, basicamente. E tamén fago, bueno, medicións topográficas, algo de 3D. Vou facer un escaneo topográfico da fachada, porque, bueno, vai a facer un proxecto de restauración, porque hai unhas subvencións do Ministerio de Cultura, vais a aproveitar e van a restaurar a iglesia. Bueno, a iglesia é o contorno, claro. Pois isto saca varias fotos, e despois co tico software faz un fotomontaxe, e encima saca puntos de topografía, pois cada X centímetros en horizontal e cada X centímetros en vertical, dependendo do que ti lle mandes. Despois descárgalos no ordenador e xa te aparece todo en relieve. Que co vento que fai, sácame as fotos todas mal. Ola a todos. Na música, como en case todo na vida, apostar pola diferencia ás veces non é de todo rendible e é sempre arriscado. Sin embargo, o grupo protagonista do Alalá desta noite apostou sempre por facer música diferente e de moita calidade. Esa foi a súa fórmula perfecta, a que lle funcionou. É a fórmula de Fía na Roca, un dos mellores grupos do folk galego que ten seguidores en todo o mundo e que combina dun xeito maxistral a música tradicional galega con sons de composición propia, con influencias de todo tipo de música e que fan que o son de Fía na Roca sexa algo diferente. Nos seus 16 anos pasaron, bueno, pois por moitas etapas. Agora está composto por 6 músicos como a copa dun pino e pola voz maravillosa de Sonia Lebedinsky. De feito, este ano presentaron un disco que se chama 15 Maios, que é algo así como unha fotografía sonora do que foi e do que é Fía na Roca. Así que esta noite imos lle dar a outra voltiña á roca, a ver se conseguimos fiar un programa pois a base de reflexións, de pensamentos, de soños cumpridos e dos que están por cumprir e sobre todo de moita música. Recoméndovos que queredes, de verdade, porque é un grupo boísimo. Fía na Roca é produto galego de calidade.